señor consejero. Vostedes non ven brotes verdes, vostedes ven un bosque atlántico donde non hai nada. É que dá vostede uns datos que son alucinantes. Eu me gustaría saber, me gustaría conocer realmente o programa PRIMES, ¿no? Para que se dedica, por aquí nos está vendendo primeira implantación en terceiros países. Realmente o que nos está falando é de que a Xunta vai poñer diñeiro dos fondos europeos para a translocación de empresas, para destruir emprego en Galiza e que se cree emprego en países moito máis baratos a nivel salarial. Así, podemos ver, por exemplo, que o señor Feijóo, xunto co ministro de Relacións Exteriores de Panamá, estaban estudiando a posibilidad de que empresas galegas, PEMES galegas, se instalen en Panamá para incrementar a súa capacidade exportadora no continente americano. De eso se trata. Esos grandes acordos con terceiros países, resulta que esas exportacións e que se implanten as empresas en terceiros países, que den alí traballo a xente desos países para exportar desde alí produtos que levan a marca Galiza, pero que non se van a fabricar en Galiza nin van a dar traballo aos traballadores e traballadoras galegos. Ese é o plan da Xunta de Galicia nun país que morre de fame e de desemprego. Eu, a verdade, necesito que mo explique. Según datos de ICES, o Instituto de Comercio Exterior, as multinacionais galegas multiplicaron por 12 os seus investimentos no estranxeiro. Por 12 os investimentos no estranxeiro. E multiplican por menos un ou por menos tres os investimentos en Galiza. Que gran plan ten a Xunta de Galiza que ven ou está facendo e que ven nos vai a ir os galegos e as galegas con estas políticas. Eu pregunto, cal é o beneficio para a clase traballadora galega? Cal é o beneficio para a nosa economía real? Pode que teñan beneficios das empresas Inditex, Pilicarrera, Pescanova, 17 filiais fora, Geasa Rianxeira, filiais en Italia e en países latinoamericanos, Copo, en Brasil e en Detroit, pero que ademais xa sale Citroën recomendando a todas as auxiliares que traballan para Citroën que se vayan a traballar a terceiros países con salarios máis baratos, porque ese é o plan da Xunta, o que nos está vendendo hoxe aquí. De verdade que hai que ter capacidade de engaño para virnos a vender aquí que a translocación beneficia aos traballadores e as traballadoras galegos e a poboación de Galicia. As multinacionais galegas teñen investido 2.000 millóns en máis de 30 países. Bien, está claro para onde vai o diñeiro, principalmente para Marrocos, que Marrocos di que hai 800 empresas españolas instaladas no seu país. Visa Tánger, que se marchou de Vigo, de destruir emprego en Vigo, para irse a colocar en Marrocos, porque din, o presidente de Visa, di que a man de obra traballadora é hábil e aprenden rápido. Pero tamén está el Dispamoldres, que traballa para PSA Citroën, e din tamén que o custe da man de obra é moi barato, entón que hai que irse para Marrocos. Eso que vostedes están alimentando co seu plan PRIMES. É para iso nos vai os galegos e as galegas. Canto dinheiro vai a dedicarlle vostede a que Marrocos, os marroquíes, teñan traballo, teñan empresas nas que traballar, mentras as empresas que se instalan ali vayan pechando Galiza. Oito PRIMES de automoción, aeronáutica e textil se implantarán tamén en Marrocos mediante el plan de internacionalización PRIMES promovido por la Xunta de Galicia. Y ahora se marchan New Walden, Francisco Fernández Lijó, Orval, Gipap, Delta Montajes, Acuapunto y Dupor, AEGA. Sigan mandando empresas galegas para afuera, sigan pechando aquí as empresas. Non entendo que o que nos están vendendo. Pero que ademais a mí me gustaría que nos dixera, que nos aclarara isto, o catedrático de Dereito Financiero e Tributario, Miguel Caamaño, di que o 70% das empresas españolas fracasan no seu intento de internacionalización en Asia e un 50% non o consigue en América Latina. Me gustaría saber cales son as dificultades, se isto é certo e que políticas están xerando. Tamén temos que as exportacións textiles de Galicia
gañan, tuvieron más ganancias no ano 2013 de 3.443 millóns de euros, un 8% máis que no ano 2012. E eu me pregunto, que beneficio ten isto para os galegos e as galegas? A que beneficia esa gran, esos grandes beneficios das empresas do textil, fundamentalmente Inditex e Pili Carrera, con todas as grandes exportadoras tamén, a verdad me equivoquei, pero as dúas cosas llevan ben a Pili Carrera. Porque, por exemplo, se aplica aos traballadores de Pili Carrera con cancios de Inditex con tanta maravilla de beneficios e tanta deslocalización das súas empresas para abaratar custes, uns salarios que son unha vergoña para este país. Un especialista de Pili Carrera de Inditex cobra 821 euros, un oficial 840, un conductor 942 e un vendedor 963 euros. Esos son los salarios, menos de 1.000 euros o mes. Estas maravillosas empresas que teñen todo o apoio da Xunta para que sigan tendo beneficios, os invistan fora de Galiza e non creen traballo aquí, sigan explotando a clase traballadora galega sin ningún tipo de control. Pero falaba vostede tamén do importante que é o investimento de capital foráneo en Galiza, que están vostedes, xa co capital galego se marcha para fora, vostedes se preocupan agora de que o capital de fora veña para Galiza, nos pasa como cos universitarios, cos titulados, os investigadores. Vostedes permiten que os investigadores galegos teñan que emigrar a traballar lo que sea polo mundo adiante, incluso favorecen que se vayan a traballar sin sueldo a Europa, unha gran maravilla de iniciativa por parte do goberno galego. E aí eu me pregunto, ese capital foráneo que van vir desde fora a investir en Galicia vai a ser como de Pemex que ven a comprar empresas galegas? Vai a ser como esa gran iniciativa de Porto Cabral, do gran marco do centro que non quere nadie na cidade de Vigo? Ou vai a ser esas empresas maravillosas que veñen a explotar a nosa terra como son as empresas da megaminería? Cale o proxecto que ten a Consellería de Industria con este investimento? Que investimentos son os que están atraendo a Galicia máis que queimar todo o potencial de este país e regalalo a capital foráneo mentras se permite que as nosas empresas pechen? Me gustaría tamén que nos comentaran, porque parece que tamén hai dentro destas maravillosas líneas que teñen, 62 millóns para proxectos de competitividade ou internacionalización. Que hai realmente da competitividade? Como considera a Consellería que se pode ser competitivo? Porque o único que vemos, a pesar de todo lo que din, de investir en innovación, de investir en investigación, realmente o único que se está investindo aquí en favorecer que as empresas se vayan a instalar en lugares onde os salarios son máis baixos, permitindo a destrucción de emprego sin ningún compromiso. E tamén hai, pois, o teño por aquí, quería buscar o nome da persona, Codixo, do profesor Codixo, pero bueno, parece ser que as únicas empresas que realmente si eran beneficio para Galiza son aquelas que teñen a súa sede en Galiza, e sin embargo a Xunta non reclama que empresas como por exemplo Navantia teñan a súa sede en Galiza e permiten, ou Fenosa, teñan a súa sede en Galiza. Vou rematando xa. E despois, bueno, xa o remate, lo maravilloso e o ben de todo este discurso, como nos podemos creer o seu discurso cando fala de reforzar o papel dos portos galegos, importantísimo, o porto de Vigo, importantísimo, pero van a Europa a votar en contra de que Vigo sea un porto nodal. Por favor, non poden seguir políticas distintas en un lado que en outro. Sí, señor, sí. Sí, o porto de Vigo sempre foi abandonado, igual que a cidade de Vigo, igual que siguen abandonando a economía galega para favorecer a economía das multinacionais galegas, que non vai a repercutir de ninguna maneira nin no beneficio de Galicia, nin da clase traballadora galega, nin vai a mellorar o desemprego do noso país. Nada máis. Moitas gracias.